Bueno, xa para facer unha valoración do que foi a Feira do Viño por parte da organización, temos connosco o Concelleiro de Cultura e Eventos, Manuel Dieguez. Boas tardes, Manuel. Hola, boas tardes. Xa estamos chegando ao final da feira, onde queda toda esta noite. Sí, bueno, estou vendo agora que as orquestas estaban para comenzar ás 6 da tarde e deben ter algún problema de son ou algo porque sí, teñen que empezar xa, Pero bueno, que valoración podemos facer a estas pues alturas? Eu que podemos decir? penso que, bueno, en comparación con estas últimas edicións, pues, bueno, foi extraordinaria. Eu non recordo, bueno, o tempo axudounos moito, non recordo tanta xente nunha feira do viño. Non quero decir que, non sei, temos sorte que veña este tempo porque axuda moitísimo sí, a que a verdade que este increíble, Sí, despois de tantos días de chuvia, frío, incluso neve, bueno, pois a verdade é que os días super satisfeitos, increíble, de verdade que, bueno, pois eu contento de que non houbera ningún percance de sinalar importante, de que ninguén se mancou, o máis importante realmente da feira, e que nos visitou moita xente e que bueno, que quedou aquí. Tanto é así que levas todo o día con chamadas da policía. Sí, correcto. Por temas de tráfico, explícanos. Sí, vamos a ver, é que, claro, chantada é chantada, non é o que é, non hai máis terreo para aparcar, de iso que habilitamos fincas de aparcamento gratuito, cedidas a xente que nos las prestou, así lle agradezco tamén públicamente. E bueno, a policía xa pola mañán, agora me acaban de comentar, estaban aquí mesmo, se foron ahora mesmo que teñen un problema no mercado gandeiro, que non é, dicir, non é no centro só, xa é tamén un pouco alexado do propio centro e da propio centro da festa. Pero bueno, é un síntoma de que está sendo un éxito. Sí, é un éxito. Os adegueiros, as valoracións propiamente ditas da feira farémola pois, entre a organización e os adegueiros, pois dentro dunha semaniña xa farei unha rolda de prensa ou darei vos máis información ao respecto, pero, bueno, penso que foi completamente un éxito de feira, en todos os sentidos. Ademais, a feira foron estes 3 días que todos disfrutamos, pero levas unhas semanas traballando con catas comentadas, as cousas pequenas que hai que esta feira non se organiza unha semana antes, nin 15 días antes. Isto, bueno, pois falase cos adegueiros, tes reunións con eles, isto xa se empeza moito antes, isto non é... Bueno, é unha feira que dá o seu traballo, pero, bueno, nos encantados en ese sentido porque beneficia a todo o povo. E ademais, todos poden pensar, bueno, agora o Concelleiro de Cultura vai coller vacacións, pero non, porque ti ademais tes a túa empresa e agora o que non traballaste está lo que facer. Por suposto. E ademais teño traballo atrasado que terei que coller o día, claro. E, lógicamente, eso non podo deixar, porque senón... E despois, é o que eu estaba preguntando a todo o mundo, acabamos a Feira do Viño, e despois que? Que pasa? Con respecto á Feira do Viño... Con respecto a todo o tema do viño, de empresa... Solamente nos centramos... Claro, eu fago unha pregunta así a... Somos un sector, non? Sí, o sector, bueno, a verdade que se sigue en contacto con eles, lógicamente o Concello sempre vai a favorecer todas as propostas que non só no sector vitivinícola, sino no sector gandeiro e no sector comercio do povo. O Concello está aquí para axudar a todos estes sectores e, lógicamente, dentro das posibilidades que hoxe ten o Concello, que tamén eso non é como fai uns anos, que o Concello hoxe está bastante limitado, digamos, aínda que cambiaron moitas cousas, non é como cando empecé de concelleiro, que a política funcionaba de outra maneira. Hoxe fanse as cousas con máis sentido, gastando pois o necesario. Sei perfectamente, porque me consta que falan veciños de que hai pistas sen asfaltar, con moitos buratos, pero claro, eso vamos a intentar solucionalo, pero cando teñamos pois algo de alguna inversión. Manuel Dieguez, Concelleiro de Cultura e Eventos, responsable da organización da Feira do Viño, grazas por achegarte aquí a Tele20 e nada, seguir disfrutando, traballando ata que remate. Eu quixera, bueno, pois agradecervos a vos esta presencia aquí na feira, que sodes a hostia. Concretamente non só a todo o personal, a ti personalmente que che gusta esta feira, que sei que che gusta, a Cris de la Torre, bueno, a todo o Tele20, a Mercedes, ao Cámara, a todo o mundo, de verdade. Pero bueno, aparte de vos, me gustaría pois aproveitar tamén este medio para felicitar aos adegueiros por participar, por o bon rollo que temos,
porque sempre se fan as cousas consensuadas, pactadas, e a mí o que me gusta é, pois, lóxicamente, eso, estar todo de acordo para que a feiga sala mellor, lóxicamente. E logo, pois, xa o persoal do Concello, a Policía Local, a xente que está contratada expresamente para este evento, pois a verdade é que fan un traballo que eu sí que sei, moita xente ao mellor isto non se dá conta, pero bueno, fan un traballo, a verdade, moi complicado. Moi ben, pois moitas grazas. Gracias a vos.